Verónica. Y yo soy Miguel. Considerámonos un matrimonio civilizado. Sí, preocupámonos por lo que acontece en el mundo. Y por las injusticias. Por supuesto, mas os estamos algo nerviosos. Vengan a visitarnos los pais de Fernando a pedir disculpas. O seu fillo zurcullo con Pau en oso. Rompeu lle dous incisivos. Con Pau. Por teléfono parecían amables. A ver, impresor. Nós somos os pais de Fernando. Eu son Ana e son asesora en xestión de patrimonios. Eu son Carlos, un abogado reconhecido de prestixio. A verdade é que nos consideramos un matrimonio bastante civilizado, non sei, Cucu? Sen dúbida, cariño. Non sei que lle pudo pasar pola cabeza a Fernando para acabar rompendolle dous dentes a Bruno. Cousas de críos, nada máis. De críos, sí, pero a min dame un corte tremendo estar na casa dos Nogueira presentándolle as nosas disculpas. Que lle ximos a dicir? O que lle ximos dicir? Pois que o sentimos e que os ajudaremos nos gastos. Vale, pero apaga o móvil, é que estou farto de ir ese zumbido. Vale, xa está. Sapo de desmarcha. Agora ben, deixademe que vos diga unha cousa. Ven da vosa actitude, non me extraña que... Como se chama? Si, sí, Fernando, ten ese comportamento. Mira, cando asasinaches ese hámster... Que eu asasinei o qué? Si. Sí. Que eu asasinei o hámster? Si, sí, estiveses dedicándote a culpabilizarnos, a facernos creer que todas as virtudes estaban da vosa parte. En realidad, non es máis que un asasino. Eu non asasinei o hámster, de ningún xeito. No, o que fixeches a mesmo peor. Deixáchelo tremendo en un medio hostil. Pudo acabar devorado por calquera can ou calquera rata. Iso é certo, completamente certo. Que é certo? Iso é o que ti buscabas. É horrible imaginar o que lle pode ter pasado a ese pobre animal. Eu pensaba que o gaster ia correr todo de contento polos sumideiros ao recuperar a súa liberdade. Pois non o fixo. E ti abandonáchelo. Eu non dou tocado esos bichos. Teñolles pánico, ti sábelo, Vero. Dáñeme dos roedores. Si, sí, dame pánico, roedores. E todos os bichos que se arrastran polo chan. E xa está. E ti? Nerei, por que non baixaches a collelo? Porque non sabía o que pasara. Cando despertamos, Miguel díxonos que o hámster fuxira. Baixei correndo, dei a volta a matar. Mesmo cheguei ao parking. Mira, Vero, é super incómodo sentirme no banco dos acusados por esta historia do hámster que se che ocorreu contar. É algo persoal que xa nos incumbe a nós e que non nos ocupa neste momento. Ademais, pareceme flipante que me esteades a tratar de asasino na miña casa. Que ten que ver a casa con isto? A miña casa! A miña maldita casa! Eu abrín a porta de xeito conciliador a unhas persoas que me deberían estar agradecidas. E continúas botándote flores. Maravilloso. Pero ti sabes o que son os remorsos? Eu non teño ningún tipo de remorso. Eu estou ben contento de que ese hámster xa non este na casa. Miguel, isto é ridículo. É ridículo, é ridículo do hámster. Máis ridículo é... que estemos aquí debatindo sobre un maldito hámster cando o seu fillo moveu a pausa ao noso. O que fixeches co hámster non está ben, admite dunha vez. A mí soprama o maldito hámster. Pois non te soprará tanto esta noite cando veña a túa filla. A miña filla que? Non vai contaminar a miña conduta a unha mocosa estirada de 9 anos. Aí doulle razón. Ao 100%.